Satisfacción en Boiro ante o grande éxito acadado polo Torneo Internacional Gealsa Concello de Boiro, que se celebraba en varias instalacións deportivas do municipio a finais do pasado mes de maio. En total, a organización conseguiu recadar 10.105 euros destinados íntegramente á Fundación Aladina. De facer os gastos que supón este torneo tal, e facer balance, pois a entrega que se vai a facer, bueno, xa se lle fixo o segundo día do torneo despois, de 10.105 euros, que foi o que se lle pudo entregar á Fundación Aladina. É un éxito, darlle as gracias ao alcalde Martiño pois polo seu apoio, ao Concello de Boiro, á Concelleira de Deportes, a todo o personal de Deportes e todo o seu apoio e interés que tuveron de facelo aquí en Boiro. Dende o Concello quixeron agradecer o labor desinteresado de Julio Mariño e os seus colaboradores na organización deste torneo, que ademais do seu carácter benéfico supón un importante factor de atracción turística non só ao Concello, senón a toda a comarca. Darles parabéns a toda a organización, non só a Julio, sino todas as persoas e todas as entidades que participaron para que este torneo fora un éxito, non? Bueno, foi un éxito de recaudación, foi un éxito de organización e tamén foi un éxito económico, non? Porque hai un retorno económico, porque a verdade é que ese fin de semana Boiro estaba repleto de xente e, bueno, ese retorno tanto para o comercio como a hostelería foi evidente, non? O alcalde recolleu a solicitude de Mariño de seguir a colaborar en vindeiras edicións coa organización do torneo para consolidalo como un evento fixo no calendario deportivo do Concello.